tal, señoras e señores? Benvidos ao momento da cociña en directo. Hoxe vamos ser un pouco doces. E hoxe son moi doce, pero bueno, gústame tamén cociñar moito doce, moita sobremesa, pero sempre dicimos que a receita é cousa vosa porque os cociñeiros son maravillosos. E xa os poñemos nós, que pasen, por favor. Xulio e Merchi, un aplauso para eles. Como estás? Moi ben. Dios, onte... Onte veronme, Onte... Levaches no cu, non? Levei un carallete, sí. Como diría mi nai, vas levar no cu, eh? Sí, pois eu levei. Sí, levaches. E que tal? Ben, ben. Ben? Sí, reposto xa. Reposto. A ver, hoxe. E mira que tiña bo aspecto. Hoxe levo na outra cacha. Ai, Xa verá. ai, xa sabes que Merchi, a pobre, está un pouco de baixón das últimas visitas a este programa. Un desastre. Pero bueno, mira, eu hoxe estou moi confiado co que poida pasar porque ti eres unha experta en doces. Non sei, mira o que pasou a semana pasada coas magdalenas. Xa, tes razón. Bueno, O sea, que isto non se sabe, queredes saber o que imos cociñar? Supoño que xa o intuides un pouquiño. Pero a xente da casa ao mellor non nos sabe. Imos ver que é o que nos trae Carme de Mesía. E con galletas hojaldradas, mollanse en zume de laranxa, póñense nun molde redondo untado con mantequilla, ponse unha capa, logo outra de nata montada misturada con queixo mascarpone, e así alternando as capas hasta rematar. A última de queixo, ca crema. Encima póñenselle as fresas, cortárselles a parte de atrás, deixanse así como unhas pirámides, cúbrese cas fresas e con virutillas de chocolate. A nós gustanos moito, a ver se vos gusta a vos tamén. Fixadevos, que cousa bonita, que cousa preciosa ese vermello. Ai, Dios, é que se me cae a baba, é só de mirar para eses amorodos, que pintaza teñen, Xulio, teñen ou non teñen, non te ríes. É verdade, é verdade, é que non era por ti, era por amorodos. Pero, eu teño amorodos tamén. Tes amorodos, pasa que xa vin que estás cortado xa aí. Bueno, que podemos facer, a ver, con isto? Eu vou facer algo moi parecido ao que di Carmen, pero, bueno, eu vou presentar nun vasiño. Torta de amorodos, que non o dixo Carmen, pero, bueno, xa o digo eu. Torta de amorodos é o que imos cociñar hoxe no Voltas co Prato, vale? Vou facer unha base de galletas, unhas pouquiñas amêndoas que as vou tostar, vou facer un salteado de frutos vermellos, amorodos e frambuesas, e vou facer unha cremiña de queixo tamén. E a nosa queridísima Merchi, que é o que vai facer? Pois eu, como Carmen emprega o queixo italiano mascarpone, a min recordoume o tiramisú de Amorodos, entón vou empregar tamén o mascarpone, pero en lugar de galletas vou utilizar as soletillas, os biscoitos de soletillas, como se fai normalmente cos tiramisús. O sea, moi ben, moi ben, Todo moi rico, ou debería estar moi rico isto. Sí. E creo, mira se son boa persoa, que hoxe dixen, rapaces, a xente do equipo, hai que montar unha neveira neste programa. Hai que montar unha neveira, porque fai falta neveira para os postres, para as sobremesas. E veo a xente aquí traballadora e montónos unha pedazo de neveira, mirade pa aí que neveira tan bonita temos hoxe no programa. Que pasa de neveira, E hai cousas nesa neveira. Oh, que maravilla. Queredelas coller xa? Veña, collede. Non, esperades, mira. Eu vou coller... Colle o que queiras. A nata. E se queres, mira, isto colleche tamén. Isto é veña, para vos ti. collede aí. Vos collede. Ide collendo, veña, ala, xa está. Se queredes ir por máis, ide por máis, home. Eso é así. A ver, quen empeza a cociñar? Con quen vamos empezar? Eu vou facer unha cremiña de queixo. Veña, pois vou contigo. Nata, máis ou menos a mesma cantidade de nata que de queixo crema. Que se non hai máis carbone, por exemplo, poderíamos facelo cun queixo crema galego, deses que hai moi ricos. Por certo, a xente da casa que estea moi atenta, porque xa dicimos que sempre nos postres sodes como alquimistas, non? Andades sempre cos ingredientes, as matemáticas, as combinacións, entón, atentos, collede papel e bolígrafo e ide anotando a receita, vale? Son 200 gramos de nata e 250 de mascarpone, neste Non é caso. o mesmo. É un pouquiño máis. É un pouquiño máis de queixo crema que de nata. E despois 80 gramos de azúcar moído. Que ti co azúcar, ademais, ti co azúcar eres... No, ti... Trata de facer doces sen azúcar. Trata de facer bueno, a doces mí sen gusta me azúcar. quitarlle, sabes? Que non estén moi cargados tampouco de azúcar. Hai xente para todo. Ai, mira, é isto que é? É a vaíña da vainilla. Mira. Ah, pero mira, cheira. Isto é unha Isto pasada. é unha pasada, Isto é unha pasada, a vaíña da vainilla. Hai que cortar ben. E no medio é onde están as sementes, que é o que se prega. Dios, é que... Ule super guai, Mira, isto de dentro é o que se emprega.
Ah, vale, eso que está vendo a xente na casa, o do medio, é o que se emprega normalmente para... Vale. Ostras. O sea, é Chula, moi eh? pouquiña cantidade e ten moitísimo sabor. Ah, que guai. Nata, Hola. azúcar 80 gramos, vainilla e empezamos a bater. Ui, entón vasme montar show agora, non? Sí, claro. Ya, vasme montar ruido. Bueno, a xente que estea na casa tamén atenta, porque sabedes que podedes chamar para comentar como vos gusta máis a torta, como vos gusta máis o estilo dos amorodos, o que queirades, vale? Vos chamade ao programa, aí tedes o número do programa, e ides comentando todo o que queirades. E ademais, recordade que repartimos cartiños, 50 euros nunha primeira chamada, 50 euros nunha segunda chamada. Hai cartos no A Voltas co Prato do Quen Anda e Verán. Voulle botar o queixo crema. Mascarpone. O que me 250 gramos. Vasme montar unha guerra aquí. Sí, creo que vou a coller batedor de man. Vas facer ruido, verdad? Máis que ruido, creo que vou a facer un cristo. Bueno, ti fai como queiras, Mira. O que ti entendas. Ah, vale facer a man. Sí, mellor. Vale, pois ti vai dando que vou a ver que fai Xulio, que o teño moi abandonada, e vais enfadar comigo. Xulio. Non me fado. A ver. Eu collí unhas poquinhas galletas. Estos son como as campurrianas, non? Así. Ah, non. Sí. Bueno, sí. Sí, mira. Sí. Mira, esto simplemente... Guai. Poñémolas así entre dos papéis de forno, dámosle uns golpiños co rodelo. Sí. Súper sencillo, galletas temos todos na casa. Podele facer con outro tipo de galletas, si Con queres. calquera. Tes outra bolacha que che mole. Con calquera. O que pasa é que a mí estas gustame despois co leite, entón as que sobren... Ah, amigo. Quedan Pero pa... non che sobren normalmente. Sobran. No, estas Sí. van sobrar, sí. Sí. E aquí estou torrando as amendoas, que ves que xa empezan a torrarse. Ah. Lume medio, máis ou menos, ou medio máis. Sí, no, hai que ter cuidado porque o problema da amendoa se se queima é que amarga. Entón queremos simplemente que se torre porque Bueno, vamos a a picar maioría un das poquinho cousas tamén. cando se queiman amargan, non? Se torra demais, Sí. cañotas, non seas cositas, No, pero é verdad. A ti queimas o Ali, churrasco ti daste conta, non? Ali é todo. Que Esta. ven merchi, que boa pinta, que non sei, a min zasca. Porque ti tamén te prestas para eso. Bueno, claro, a Quer verdad. decir, ti xa, o sea, eu miro para ti e digo, Te dan ganas é que de- mereces, é que mereces. Joder, Te balas. vou dicir a meu pai. Ai, a ver, Bueno. galleta, Mira, amendoa. galleta, picámola, amendoa. Pasámola un pouquiño pola tixola, sí. Torrámola un pouquiño. Torrámola un pouco. E agora xa vamos a dar un pouquiño máis. Vale. Xa está prácticamente. É que colla un pouquiño de color, simplemente. E E despois? vámola a machacar tamén. E vamos mesturar a galleta ca Amendoa. amendoa, vale? Vale, dalle aí. Bueno, por vou... Entón, vamos aí. Vou chamar Aquí. a xefa, vale? A Vale. dona de receita. Moi ben. Parece, che ben. A mí pareceme todo ben. Por veña, vamos alá, que recibimos neste plató do A Voltas co Prato a nosa queridísima Carmen de Mesía. Un aplauso para ela. Carmen, que tal, como Hola, estás? moi ben. Bueno, Boa Carmen ou tarde. Mari Carmen ou María del Carmen ou como é? Son María del Carmen. Ah, bueno. E, Ah, bueno. e chamanme na miña, o sea, a xente En Mesía. En Mesía, Tana. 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 Pero pola Tana de pesar, ou por qué? No, Tana, de que miña irmán, cando éramos pequenos, era 2 anos máis nova que min, non me sabía chamar, se conoce que María del Carmen, ou Mari Carmen, ou Carmen, como me chamaban, que non o sei, empezou a chamar Tana, Ah, e vale. son Tana para todo o mundo. Claro. Chamou, esa cousa é Tana. Xa está. Foi así, non? Sí, ahora, despois así, pois, cando non é así unha cousa, Claro, cando claro. non me coñecen e tal, pois Carmen, para Bueno. abreviar, porque María del Carmen... Pois María del Carmen, María, Carmen ou Tana, como ti queres. Os amorodos en Mesía son amorodos, non? Sí, Son amorodos. sí, claro, son, Sí. son, en galego son amorodos. Pero son quero as dicir, fresas. vale, pero son amorodos como Sí, de sí. todos os sitios, non? Sí, sí, Non sí. son distintos. Non, non, non. Pois vamos mirar como fai ou como trata os amorodos aquí, Xulia, a ver. Ajá, ajá. Mira ese crocante. Bueno, Carmen, eu ainda non empecé Sí. cos amorodos, Sí. Carmen. Ah, Eu claro, por eso piquei digo, estas non simplemente son unhas amorodos, estas poquinhas, son non. as... Estas son as amendoas. Almendo, Moi Sí, Bueno, almendo. sabes o que está amendoas. facendo con elas? Vainas mesturar Están mesturando coa así. galleta, Ca galleta Está mesturando para ter todo. Moi unha ben. parte cruxiente, vale? porque Xa, sabes xa. que creo que vai facer? A min dá má idea, así un pouquiño, de que vai facer capiñas. Eso Sabes? é. Vou facer capiñas na un torta. vasiño. Home, foi o que mandou Carmen, non? No. Claro. Hombre, Ela- eu que diga Sí, Carmen. Ela, Como a miña, sempre. claro, é unha receta pois moi o sea, moi Moi sinxela, sinxela, moi claro. sinxela. Pero moi Sí, rica. pero tamén esta. Sí, a de Con queixo galleta é crema. unha cousa, pero claro, os cociñeiros Isto pois son xa é especialistas. como, dixen, vamos facer a receita versión 2.0, a mellorada. No, Veña, no, Merche. mellorada no, é Veña. algo diferente, Ven por pero... aquí, Mira, ven por aquí. teño, Na súa esta liña. que é menta ou é... Esa é menta, sí. É menta, teño é unha aldea. Teño, reprodúcese un montón.
Vamos a ver o que fai. Vou a facer Bótalle aí un vistazo. Así como unha unha mermelada. marmeladiña rápida, sí. Moi ben. Son 150 gramos de amorodos e 2 culleradas de azúcar. Ajá, E como os piquei un pouco de antelación, pois Sí. foron soltando Foron a xa- auga. Claro, Por eso, así ese esto mesmo zume que deixan. Non ten nada de auga nin líquido. Xa, xa, Rico vai rico, estar. Xa. Moi ben. Poderíamos empregar unha marmelada comprada, non hai problema ningún. Xa, se pero bueno. facemos Pero non é nós, difícil tampouco de facer. Que va, Sabes? isto faise amorodos sola. picadiños e solo ten 2 culleradas de azúcar. Sí. Aquí Nada máis. aforramos en azúcar. Aforras comparado ca que compras, non? Ca marmelada que Claro, compras. claro. Que ben. E agora cal é o Sí, seguinte claro, paso, entón? Claro, eu tamén Merche. fago. Fala tamén ti así? Sí. O que pasa que bueno, na suelo facer porque despois non Non a comes evito, toda, claro. evito comer azúcares o azúcar. porque non sei por qué mandanme adelgazar. Xa, é que eu tampouco entendo porque nos din sempre quítate do azúcar, quítate de tal, verdad? E despois, oindo ao doutor Vigo, Vigo non, perdona, Vigo era un médico de Que cabeceira. era de Vigo, o médico de cabeceira. Non, era da Coruña. Ai, Carmen, non sabe ni onde estás, Non sabe ni onde estás. Creo que temos unha chamada telefónica a ver que opinan sobre a nosa receita. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, con quen falo? hola, con Lola. De Silleda, non? Con Lola, sí. Ai, a ver, Lola, de Silleda, que che parecen estes amorodos que estamos vendo por aquí, todo o que se ve? Ai, me encantan. Gustame moito, sí. E ti Sí. normalmente como os fas? Pois eu a veces fago con un poquito de azúcar, cortos así en pedacitos, e botolle un poquito de vinagre, bueno, azúcar e vinagre, deixos así que se cortan un poquinho, están buenísimos. Estaba asentindo merche, verdad? Por qué? Gustanche, sí? Sí, claro. Claro. É porque vou gañar eu. sí? Non cree que vou gañar eu? Bueno, Lola, quen crees que vai gañar? Bueno, imos mirar, a ver, esperaremos hasta o final, a ver. Moi ben, hai que quedar no programa hasta o final. Moi ben, Lola. Bueno, Empezando e acabando. moi ben, así me gusta. Pois un bico xigantesco, vale? Vale. Veña, Vale. Chao, chao. Gracias. Un besiño Chao, para chao. todos. Chao. o de Que ben. vinagre merche... Eu non lle vou a botar, pero queda moi Pero rico. hai quen lle bota cando se prepara para facer unha... Hai a camín agora cos anos e los desengaños, pois escancen máis palabras. Cando se fai un como... bueno, como unha macedonia, que parece que o vinagre que conserva un pouquinho, Claro. non? Unhas gotiñas de vinagre. Sí. Si, eu tamén o suelo facer, pero cando fago unha unha Macedonia ou así. Sí, para isto non. Carmen, tens que vir comigo. Teñote que levar á zona dali dos sufridores, que é aquela cadeira dali, ves? Ajá, Séntate moi ali ben. a esperar como rematan, vale? Vale, moi E ti vai ben. botando un vistazo como fan as cousas. Se o fan Vale. mal tamén o podes decir, No, xa, Vale. pero sobre todo para aprender. Claro, eso está ben. Ai. Gracias. A ver, Xulio. Mira, pois estou facendo tamén unha especie de mermeladiña, mira como a recende. Eu Sí. desfixen un poquinho de manteiga, É que... Botei Pero a- cantos días usas a manteiga, ti? ou se non fago sofrito, non podo... Pero é que todos os días lle botas cacho de manteiga, venga, pa dentro. Home, porque nos postres gusta máis a manteiga co aceite. Entón, que ben. mira, e agora leva, vamos a botar un poquinho de tabasco, Como te vas? leva manteiga, amorodos, framboesas, un poquinho de azúcar, solo un pouquiño, para que manteña a acidez. Vamos a botar un poquinho de tabasco. Espera. Para que teña un toquiño picante. Sí, esto Valo me chove probar moi ben. despois, tonto, xa verás. Sí, eu non Un digo nada. pouquinho só. Eu non digo nada. Pero eso, úlcera estomacal seguro, Nada, de eso nada. Vamos a Cada botar un maestrillo poquinho de tiene ron. su maestrillo. Xulio, por favor. Sí, home, que sí. Se despois gusta, che. Chea. Queimámolo. No. No, pero é É que... un pouquiño de zume de lima. O sea, todo o doce que tiño a sobremesa xa lle quitaches ti. No, botei un poquinho de azúcar. Por que eres así, azúcar. No, porque quero facer unha mermelada diferente. O fácil é facer o que fai Merchi, azúcar e fruta. eu exprimo o cerebro, a miña cabeza non para. No, xa, o que pasa é que o mellor palmas. Non, eso seguro, eso seguro. Bueno. E agora deixo que reduza, aí. Déixalo aí. Deixo aí. Pois mira, mentre se vai facendo, sabes que vamos facer? Sabedelo fijo. Sí, non? Sí, Vanos non? contar algo sobre No, non che vou contar nada, vas ver, tío, que opina opinas? Galicia, porque o amorodo é algo moi particular, é algo moi noso, que está moi doce, está boísimo. Pero, como lle gusta aos galegos e galegas? Saberémolo. Las fresas solas Normalmente naturales. Silvestres y recién cogidas, si es posible. están extra boas.
Cuando hay fresas se come todos los días fresas. Mucho, muchísimo. Bueno, sí, sí, lo pones con un zumo de naranja. Zumo de laranja, con viño tinto, con cualquier cosa. ¿Con otra fruta? Para hacer mermelada. En casa se hace mermelada. Mameluda? Ah, claro, mermelada será como te dicía, ou en jalea, que tamén está moi boa. Tantas cosas con crema. Sí, tarta de fresa. Más típico con nata. Pero bueno, es que la nata se sube mucho aquí a la dome. Pavlova. Eso, decoración. Es con meringue. Merengue. Sí, con leche y azúcar. Gusta todo, es que gusta mucho. Non lle entendí moi ben á señora, non lle entendí de Marie tarta de queso, en plan, pero ela sabía que era unha tarta de queixo que levaba amorodos, porque a fresa é algo moi importante para nós, e para Xulio moitísimo máis, porque creo que Xulio quere facer algo, non? Si, vou facer unha cremiña para ter xa teño o crujiente, xa teño a mermelada, falta má crema para completar o... De queixo. De queixo galego, non italiano. Pois, que estea atenta a xente, porque precisamente esa é a pregunta, a primeira pregunta dos 50 euros. Que ingredientes leva a crema, iba a dicir torta, a crema de queixo que vai facer Xulio? Atento, non me lo puiden poñer máis fácil, vai a iso. Xulio, que ingredientes leva? Azúcar. Ajá. Leite. Leite. Queixo. Queixo. E nata. E nata. Azúcar, leite, queixo, nata. Nata, queixo, leite, azúcar. Azúcar, leite, queixo, nata. Veña, pois entón empezamos. Pois veña, vamos alá. 50 euros en xogo, poden comenzar a chamar. Pois Creo mira, que vai chamar xente, verdad? vamos a botar medio litro de nata líquida. Vale. Para montar. Vale, e vamos a empezar a montar rapidamente cada... Non te preocupes, non tengas miedo, cañetas. Xa a cociña todo. Bueno, xa está, o cositas. Bueno. Empezámoslo a montar. Empezamos a montar, que a nata para montar monta moi rápido, simplemente que colla un poquinho de corpo, como ves, vale? Está collendo un poquinho de corpo e engadímoslle o queixo crema. O queixo crema é así como... A ver, é un pouco estilo untar, non é un... É un queixo crema. Pero podías usar o do cebreiro, que vale, non? Sí, pero de cebreiro xa usou Merche outro día e ganou, entón eu digo, se uso eu vai parecer que quero ganar, e non é o caso. Vale, ti queres gañar cas túas armas, co teu estilo propio. Eu co meu estilo propio. Botándolle... Botándolle tabasco aos postres. As fresas, xa verás, pois xa verás como che vai gustar. Tabasco ás fresas, a quen se lle conte. Proba. Van dúas... Vou probar, por ter razón. Eu, de verdad, que a veces... Tes que che idea? É que amorodos con tabasco, Ti tamén queres probar? Home, claro. Eso vamos. Ponlle mala cara, sexa o que sexa. No. Eso non pode ser, No, A ver, está frío ou non? Está, hombre, supoño que enfriou. Está rico. Cabriola que está boa. É que está boa. Toma del frasco, carrasco. Entonces, estás fastidiado, bueno, mira, non podes dicir que está mal. Está mesturado, ves? E agora ligerámoslo un pouquiño con leite. Vale. E botámoslle o azúcar. Carmen, ti que opinas desto, de que lle bote tabasco aquí ás fresas? Bueno, pois cada cada maestrillo ten o seu librillo, Sí, non? pero hai maestros malos, tamén. Na vida encontras de todo. Bueno, primeiro hai que probalo, a ver. Eso é. Bueno, Ás veces... A ver, ao mellor... Eu vou empezar a montar Ao mellor está bo. Nunca se sabe. Cañotas. Creo que vai empezar a montar Merchi, que me está chamando. A ver, Merchi, vou por ti. Veña. Vou mollar as soletillas nun pouco de zume de laranxa, o zume dunha laranxa e un pouquiño de licor de laranxa. Bueno, Pero como estades co alcohol, Como estades co alcohol. E agora... Cañotas, Carmen quere ver, Mini torta Bueno, a ti de xa te vin, amorodos. porque desde aí sentada víate como facías a mistura. Pero Carmen, a ti chamou-te alguén. Non, ti xa viñeches, verdad? Vente comigo, vente. Ti xa viñeches porque te apetecía a ti. Preguntei se podía... Sí, podes vir, home, esta é a túa casa e traes ti a receita, aquí mandas ti. Porque mira, desde ali a Xulio xa vía desde ali. pero aquí non chegaba. Pero a Merche non a vexo desde Bueno, ali. pois mira, a ver, que vai facer Merchi, que é o que temos que saber. Biscoitos de soletilla mollados en zume de laranxa cun poquinho de licor de laranxa. Agora voulle poñer a marmelada de amorodos por riba. A caseira que fixemos, que non é do mercado, nin é do supermercado. É caseira. A ver, que máis? Non teño aquí.
esta, porque xa, mira, para que quede bonito, a crema de queixo. Sí, a crema, que era? De que era? Que lle botei mascarpone, nata, un poquinho de azúcar moído e vainilla. Ajá. Ai, con vainilla. Distinta a que fixo Xulia. Claro, sí. Que non se despiste a xente da casa, Claro. non é exactamente a mesma. É que non ves, claro, cada unha levan diferentes ingredientes E ora, os cachiños feos os cachiños feos dos amorodos non son feos, pero son os das esquinas. Sí, claro, Poñémolos van polo medio. Eu vou coller tamén, vou coller un, mentres tanto, porque creo que temos Están chamada... contados. Creo que temos Están chamada contados. telefónica para 50 euros, Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Hola. A ver, Sonia, non? Sí, De onde? de Santiago. De Santiago. Bueno, Sonia de Santiago, imagino que queres gañar 50 euros. Pois sí. Pois mira, nós estamos aquí colocando fresiñas e vouche facer a pregunta. Que ingrediente leva a crema de queixo de Xulio? Leva azúcar, Correcto? leite, Correcto? queixo e Correcto? marinata. E marnata, correcto. 50 euros para Santiago de Compostela. 50 euros, un aplauso, dalle un aplauso aí, Carmen. Dalle un aplauso, Carmen. 50 euros. Ti marchaste xa con Xulio. Mira, para eso eu chamei por 50 Tamén? euros. Pois tamén chamaron desde Santiago, deste Pero conta. liástesme despois. Ves? Bueno, un bico xigante, gracias por vernos, Perdón. Adiós, xa debeu marchar, Home, Marchou, claro. xa ten os 50 euros para que vai esperar. Contanos, Xulio, como estás montando ti? A ver. Isto está unha cousa moi chula, cunha baseciña de galleta e améndoa, botei un poquinho de crema, e agora botei outro poquinho de galleta, vou botar a mermelada, vou xogando así un poquinho Vas alternando. Sí. Vale, moi ben. Perdón, aquí, sí, acabo de decir xa ela. está, sí. Queixo, leite, Queixo, leite, Xulio, nata e azúcar. E azúcar, aí está. E azúcar. Sí. Mira como vai. Isto ten que estar moi ben, eu teño uns botes estupendos para isto. O crocante ten un Como se te aspecto queda maravilloso. Mira, as améndoas tostáchelas algo. Tostéinos un poquinho nunha sartén, correcto. Unha tixola. E despois trituráchelas un pouco ou non, así. Machaqueinos un pouquiño co papel. Así. E que foi a outra, que era a outra que lle misturabas? As galletas. Carmen, escoita, mira, vouche dicir unha cousa. Queres que che escribamos nun papel as receitas e lévalas para a casa? Queres? Pois sí. Si queres, eu non hai problema ningún, Sí, Ou se quero. queres, mando-che a Xulio e a Merchi para a casa tamén. Tamén. Non pasa nada, non pasa nada. Vai un pouquiño ali á cadeira dos sufridores, anda. Despois xa te chamo para probar, vale? Mira, eu pensei que podía andar así a meu aire. A ver, fundamentalmente podes, pero tamén te tens que sentar un pouco, porque Tamén non sai teño que que obedecer algo, non? Sí, para descansar, sabes? Sobre todo polos anos, non? Pero a cuestión é eso, é sentarse, aí está. Aquí Moitas gracias, Carmen, aquí eres tan maravillosa. cómoda, aquí co cámara diante. Sí, ponte nervioso, verdad? No, nerviosa nada, non sei se un poño eu Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. A ver, pintazo que temos, A primeira vez, vaya experiencia, a primeira vez que vou á televisión, que estou diante dunha cámara. No, xa veixo. Ti como pedir cita para ir ao médico, Xa a voltas por aí. O doutor Vigo era o meu médico de cabeceira na Coruña. Ves? Pero eu agora falaba deste doutor que ven a quen anda aí. O doutor Viso. Viso, confundido con Vigo. Bueno, Carmen, como ve? Que lle parece? Está ben, non? Penso que ben, Está non? ben. A mí pareceme perfecto. Moi ben. Moi ben. E ti como estás, Merchi? Mira, leva. Si o resultado é tan bo como a presencia... Eu rematei. Rematache xa? Sí, É quero un menta, cachiño de Colliñas de menta, menta, esa que ten Leo. Ai, Leo, por Dios. Leo, sí. Menta teño eu para dar e tomar. Vouche eu por el. Dame menta, anda, dame menta. Dame menta porque vamos a levar aquí a Merchi menta. Xa tardaba a Merchi en pedir axuda. Veña. A ver. Ti queres menta tamén? Eu xa usei, xa utilicei. Veña, moi ben. Mira, que chuladita, Ai, Dios mío, Merchi. Eu rematei. Ai, Merchi. Mira, cañotas. Ai, Merchi. Dime. Ai, contame que bonito está iso, a ver. A ver. Sincelo, doado, riquísimo. Vale. Hola. Que chulo, mira. Está ben. E, ademais, a menta estuvo guai porque a recén da menta, sabes? Soletilla, marmelada, crema de queixo. Está precioso. O sea, non podo perder.
Bueno. Merchi, a por todas. Ai, Merchi. Que aspecto maravilloso ten. Bueno, e como sabedes, sempre me gusta contarlle á xente cousiñas sobre os pratos de hoxe. Hoxe vamos falar, como non, dos amorodos, porque son tan ricos e importantes que isto sí que me flipou. Teñen un día propio, o 20 de marzo. Para quen teña curiosidade que o busque, que de verdade que é o 20 de marzo. Hai máis de 600 variedades e moitos galegos coñecemos os amorillotes, amarillós ou careixós. Aí é nada, que eu non tiña nin idea, pero son eses amorodos silvestres pequerrechos que aparecen embalados, sabedes, de pedra ou en corredoiras, o que están é boísimos, son unha auténtica delicia. Cousas bonitas que nos regala a nosa terra Galicia. E xa que estamos, douvos un par de consellos. Para que se conserven, non os lavedes nin os cortedes ata o momento de comelos. E gardádeos sempre na neveira. A vos como vos gustan? Con nata? Batidos, enlambetadas, a min enlambetadas é verdade que me encantan. Polo visto no barrio de Irís, na Coruña, agora tamén lle fan unha festa. Estade atentos ás datas, eu non as sei, pero é curioso que no barrio de Irís que lle fan unha festa, porque non sabía eu que había festa dos amorodos, Xulio? No, eu tampouco. Festa do amorodo. A verdade que non sabía tampouco. Ai, pois veña, collede pratos, veña, vamos, Sí. Vamos de festa, vamos de festa. Imos alá, Collede os pratos e imos para aló. Vamos alá. Vamos alá. Colocade aí as cousas antes de que veña Carmen. Veño a eclipsar. Xa sabedes que Carmen é como un terremoto. En canto veña Carmen, hai que atenderlle a ela, porque ten moita sabiduría. Entón, imos que a segunda pregunta dos 50 euros. Que tipo de queixo utilizou Merchi na súa crema? Que tipo de queixo utilizou Merchi na súa crema? 50 euros, podedes comezar a chamar. Agora sí, queridísima, ilustrísima María del Carmen de Mesía, levántese. Aí está, moi ben. Veña por aquí, por favor. Así, con donaire. Verdad, con estilo, con elegancia. Fíxense como pasa. María del Carmen de Mesía, por diante. Que grande, María del Carmen. Que grande, Carmen. Non iba a pasar por detrás. No, moi ben. Veña, tens que probar aí, Vai probando porque... Este é o peor. Porque... A presentación... Maravilloso, Pois verdad? sí, eu creo que lle daría un notable ás dúas. No, pero non só o sabor, Carmen. No, xa, pero eu falo tamén da presentación, que tamén importa. Xa, pero temos... Marcial xa está aí mirando para min así un pouco atravesado. Porque... Sí, porque Marcial xa me mirou así un pouco... Está baixo, está baixo, está... Eu creo que é porque quere comer, Marcial, tamén. Home, claro. Sí. claro. Eu creo... Aí, dalle aí. E mentras vas probando non me digas nada porque temos chamada telefónica. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Con quen falo? Con María, de Lugo. De Lugo, da cidade da Muralla. María, a ver, cóntame, que vexo que anda Carmen aí comendo. Cóntame, que tipo de queixo utilizou Merchi na súa crema? Pois Merchi utilizou o mascarpone. 50 euros para Lugo! 50 euros para Lugo! Moitas grazas. Moi ben, Merchi, escoita, que non o preguntei nada hoxe, claro, estará a xente dicindo, este rapaz, a que anda? Ai, Merchi, perdón, María, estaba mal pola pregunta. María, non o preguntei nada hoxe. A ver, queres vir ao programa ou non? Ai, eu sí, cando me invitedes. Ai, non, estás invitada. Estás invitada agora mismo xa. Trae unha receita, vale? Calquera día vou por ali. Sí, trae unha receita, vale? Sí, chinxeliña, Veña, pero mañán non veñas mañán que necesitamos non xuntar a 20 personas. Vale? Vale, veña, vale. un bico. Estupendo. Un bico para Lugo. todos vos. Chao. Chao. Vamos a ver. Uf, espera. Tesme que dar un resultado, Carmen. Sí, xa. Mira, o problema que teñen as túas que, claro, isto é unha cousa que... Falle falta frío. Tempo, exactamente. Frío, con frío está moito máis rica. Xa sabemos o que hai. Empezaches ben, Carmen, un desastre as dúas. Moi ben, Carmen. Moi ben, empezaches moi ben. No, de desastre, no. Pero frío, pero eso non é culpa dos cociñeiros, eso é culpa do tempo. É culpa túa. Exactamente. Entón, a pesar diso, voulle dar un... O punto... A Xulia. ¡A Xulio! ¡Aí os bebes! Aí está! O tabasco de Xulio foi importante, Carmen? Estupendo. O tabasco. Eu non sei o que foi, pero ten un sabor moi rico. Mira ti, pois Carmen, moitísimas gracias. O crocanti ese estupendo. Moitísimas gracias por vir, Os dous necesitarían máis frío os dous. E sobre todo ese. Marcho. Moitísimas gracias por vir, Moitísimas gracias. Eso, eu chamei pos 50 euros. E ao final viñeches. Marcial, todo para ti, vente comer a torta de amoroso. Vente. Marcial, adiós. Agora vou, pero antes de nada, por favor, non lle fagades caso a cañotas. Mañá vinde
precisamos máis de 20 ointes de Pensando en Ti cun reloxo despertador aquí. E aparte diso, hai máis motivos para estar mañá pendentes do quen anda aí. Por exemplo, María Doceo, que ven a actuar. María Mera, que estrena novo programa nas tardes da televisión de Galicia. Que che trae Carmen a sobremesa, home, que de verdade. A ver, dalle. A ver. Que te admiro moitísimo. Que te admira moitísimo. Adiós. Dille adiós. Mira, de día adiós. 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 Qué rico está. Adiós. Adiós. Hasta mañá. Hasta mañá. Vémonos.